Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero agradecer a todas e todos os que me felicitastes polo meu 80 aniversario. Cumprir anos é algo para o que fomos colocados no universo. Agora que comenzo a miña octava década, mirando cara atrás con certa nostalgia, comprobo que o saldo é francamente positivo, aínda que non sempre foi así. Se alguén nas miñas dúas primeiras décadas houbéseme devandito que chegaría aos 80, non o houbese creído, pois as precarias circunstancias da miña vida naqueles anos de posguerra foron nefastas. Pero o universo considerou que aquilo debía de cambiar e concedeume 5 décadas de máxima felicidade, coa miña Carmen querida, os meus fillos e os meus netos. Hoxe, desgraciadamente, son feliz, pero sen poder compartir esa felicidade con ela, pois esta está en o seu mundo, no que só quero que, ao seu modo, tamén sexa feliz como detecto no seu sorriso perenne. Afortunadamente, o agarimo dos meus fillos, os meus netos, os meus amigos e eses anxos que o universo me envía para darlle luz ao meu camiño me anima a cumprir todos os que veñan. Grazas, amigos.